Danos. Que tal, compañeiros? Pois estamos xusto diante desta igrexa de Santiago de Allariz. Vai comezar agora o funeral de Piñeiro. Estamos con Budiño. Supoño que a Televisión de Galicia, toda Galicia queda un pouco orfa hoxe, non? E, estes días, sen Piñeiro, non? Sí, é inevitable ter ese sentimento, non? E, sobre todo con compañeiro e con a persona que foi un creador, foi un revolucionario, non? Un gran amigo, sempre pendente dos seus amigos, dos éxitos persoais e profesionais de cada un, e queremos estar aquí hoxe recordando a Pi porque unha grandísima persoa, un grandísimo profesional que todos sabemos, e darlle unha despedida bonita, ben linda, porque lo merece no seu pobo, ademais en Allariz tan bonito, non? Moito falamos da faceta televisiva de Piñeiro, pero hai unha faceta musical tamén moi importante, non? Sí, el adoraba estar en riba dun escenario e nós, éramos conscientes dese amor pola música que tiña, que logo se traducía nese compañerismo que tiña sempre co todos os músicos galegos, non? Apostando sempre pola música en galego, nos seus programas, e foi todo, como decía antes, un revolucionario e un tío genial, non? Sen dúbida, pois moitísimas grazas. Nada, grazas por atendernos. Gracias a vos.